apelido Méndez é un apelido galego e ocupa o número 36 de entre os máis frecuentes. Lévano unhas 22.700 persoas, en especial nas comarcas orientais luguesas lindeiras con Asturias. O seu correspondente castelán sería Menéndez ou Meléndez. Nun caso e no outro consérvanse o N e o L entre vogais, cousa que o galego elimina. Por iso, fronte ao castelán Menéndez ou Meléndez, en galego, Méndez. Este apelido galego tamén é habitual nas comarcas estremeiras de fala galega, como a Eonaviega do occidente asturiano, no Bierzo leonés, nas Portelas zamoranas e mesmo no Val de Xálima do noroeste de Extremadura. Coa forma Méndez, este apelido de orixe galega espallouse por Portugal e o Brasil. Méndez quere dicir fillo de Mendo, é dicir, é un patronímico formado polo sufixo ez engadido ao nome propio, Mendo. O nome Mendo é de orixe xermánica, quizáis procedente dun Hermenegildus ou Hermegildus, simplificado en Menigildus. Daí evolucionou a Menigindus e a Menendus, a forma que aparece en moitos documentos medievais en latín. Perdería o n intervocálico no paso ao galego, meendo a mendo, e conservaríao en asturleonés e castelán. Do nome Mendo temos na toponimia Vilarmende, Vilamente, Casdemente ou simplemente Mende, que designan o que na Idade Media debeu de ser casa ou explotación agropecuaria propiedade dun mendo. Hai tamén unha variante men. O Mendo de máis sona é o poeta medieval Mendiño, autor daquela cantiga inmortal Se díame unha ermida de San Simón e cercaronme as ondas que grandes son. Entre os poetas medievais ninguén conseguiu unha estimación tan alta por unha obra tan breve, que ademais está traducida a 30 idiomas. 30 palabras combinadas de tal xeito que contan unha historia de amor sen igual na lírica da época. Ben falado. Hai moitas nun tellado. Tellas. Serven para dar bicos. Beixos. Animal que di guau. Can. Ruído dun raio. O trono. Mas como sabes? Falando do nome galego Mendo e do correspondente apelido Méndez, vennos á cabeza o mariño Méndez Núñez, ou escritor Méndez Ferrín, ou aquel político colaborador de De Gaulle Méndez Franz, que probablemente tiña unha remota orixe galega. Pero o Mendo máis famoso é o poeta medieval Mendiño, o poeta máis rendible, porque se fixo famoso cun único poema que está traducido xa a 30 idiomas. Sedíame eu na ermida de San Simón e cercaronme as ondas que grandes son, eu atendendo o meu amigo, é verrá. Este poema expresa a soidade, a dor da ausencia, o mesmo que expresa aquel outro poema de Rosalía que fala dunha muller que sente negra soidás e falando coa anduriña dille: Anduriña, ti que pasaches con el as ondas do mar, Anduriña, boa, boa, ven e dime onde está. Lembran aquela moza alemá Grit Hagen que nos decía que en Galicia a ausencia produce dor? Pois onde hai sentimentos específicos nacen linguas específicas para expresalos. Abur.